A lenda da chegada de Santiago a Galicia. Conta esta lenda que os discípulos de Santiago recolleron o seu corpo e traxérono nunha barca que é guiada por un ganso. Chegou ata Galicia desembarcando en Iria Flavia, preto de Padrón, capital da Galicia romana. Alí tentaron enterralo nun campo, pero a raíña Lupa, dona das terras, non lle lo permitiu. Ao final deulle uns touros salvaxes pensando que os atacarían. Pero os touros volvéronse mansos e voltaron a andar levando o corpo do apóstolo. Cando os touros se detiveron, enterraron ali o corpo e fixeron unha pequena capela que co tempo quedou esquecida. No ano 812 un pastor ve unhas extrañas luces nun outeiro, o castro de Libredón. E comunícollo ao obispo de Iria, Teodomiro, que investiga o lugar e di que é a tumba do apóstolo Santiago. Alí había unha pequena construcción romana de 2 plantas, dedicándose a de abaixo ao lugar de enterramentos. O rei visita o lugar e manda facer un edificio que faría de santuario. A noticia do descubrimento vaise estendendo e pronto chegan os primeiros peregrinos. Ao redor deste pequeno santuario vanse construindo casas, pousadas, tendas, un mosteiro. Santiago de Compostela acaba de nacer. A noticia do descubrimento da tumba do apóstolo esténdese por toda a cristiandade europea. Os reis cristiáns promoven as peregrinacións e pronto comezan a chegar a Compostela peregrinos de todas partes. Compostela xa é o principal lugar de peregrinacións de Europa. O rei Alfonso III mandou facer unha basílica no ano 872. Dende entón, houbo moitas ameazas polas guerras. As peregrinacións a Santiago aumentan e pénsase facer outro templo. O obispo Diego Peláez, sendo rei Alfonso VI, comeza as obras dunha gran catedral en 1075, sobre a anterior igrexa. No ano 1111, durante o reinado de Afonso VII, quítanse os restos da antiga igrexa e durante todo o século XII vaise construíndo a nova catedral, que será modificada nos séculos seguintes. Dende entón, son moitos os peregrinos que visitan Santiago de Compostela para sentir a maxia de durante séculos que inundan a nosa catedral.